O Concello de Outes recupera a concesión do náutico local, perderase no 2024 e o goberno local, encabezado polo popular Francisco Caló, traballou para que volva a ser un edificio municipal. A conselleira do Mar, Marta Villaverde, visitou esta mañá o náutico do Freixo xunto co alcalde do municipio, Francisco Caló, e o presidente de Portos de Galicia, José Antonio Álvarez. Villaverde destacou que a concesión desta instalación náutico-deportiva pasa novamente a ser municipal, logo do traballo impulsado polo goberno local. Esa recuperación desa concesión deste edificio no que Portos de Galicia invertiu cando se realizou máis de medio millón de euros e que agora ponse a disposición pois para que se realicen pois actividades vinculadas, actividades deportivas vinculadas co mar para quen queira facer remo, piragüismo, de todas as actividades deportivas que se realicen pois a través das actividades que faga o Concello. Poñer en valor que instalacións como estas, pois temos ao largo de Galicia 37 instalacións repartidas en 28 concellos e en elas pois participan deportes náuticos 7.000 persoas federadas. Polo que sinala que é unha aposta polas actividades vencelladas á economía azul e apuntou que tamén se trata dunha inversión. Ao ser administracións locais, os concesionarios e ao ser actividades sin ánimo de lucros, pois teñen excepcións de tasas e tamén é unha aposta e unha inversión importante por parte da Consellería que ao final deixa de percibir pois esos ingresos, pero que é unha inversión a longo prazo para fomentar por esos estilos de vida saudables do que o deporte é importante e tamén aproveito para decir que tamén o fomento de consumo de peixe o consumo tamén incorporar ese pescado á dieta tamén é importante, vinculado co deporte. E para impulsar este consumo de produtos do mar, fixo un chamamento para que o Goberno Central reduza o IVE destes artigos. Fixemos este verán o bono peixe, foi unha iniciativa pioneira de Galicia e que funcionou, demostramos que se baixamos un chisquiño o precio do peixe a xente pois facilita esa incorporación ás mesas e seguimos pois demandando ao Goberno Central esa reducción ou eliminación do IVE do peixe, que é un elemento de primeira necesidade, é un alimento imprescindible para ter unha vida saudable e ter pois unha sostenibilidade a largo plazo. O alcalde outiense agradeceu a disposición de Portos de Galicia e da Consellería do Mar para solucionar a problemática de que o Concello de Outes perderá a concesión do náutico no 2024. Polo tanto, dentro da nosa aposta polo deporte que o vimos marcando desde o primeiro momento era recuperar esta instalación e para poder recuperala tiñamos que pasar por recuperar a concesión da misma, que xa a día de hoxe podemos decir que o Concello de Outes xa é quen de poder utilizar esta instalación e buscar financiamento para poder acometer os arranxos precisos para que, nun tempo máis breve posible podamos dispoñer desta instalación. Como xa digo, foi unha cuestión que ten a súa burocracia, ten a súa tramitación, foi un proceso que levou o seu tempo, pero a boa disposición que houve por parte da Xunta de Galicia foi fundamental, o traballo desenvolto tamén polo Concello de Outes gastando recursos persoais para poder chegar a esta situación que era o que desesábamos, tamén foi importante. Apunta que o Concello marca así a súa aposta polo deporte e pola recuperación das instalacións municipais e o seu mantemento.